A empresa cambadesa Paparroibo Tés e Infusións acaba de sacar ao mercado o Bilurico Ready to Drink Tea. Trátase do primeiro té embotellado coa certificación ecolóxica de Galicia. O último produto que acabamos de lanzar ahora ao mercado é Bilurico Ready to Drink Tea, que é té embotellado, té ecolóxico embotellado en botella de cristal de 250 ml. Son infusións dos tés que se infusionan como quen infusiona, como se ti infusionas un té na túa casa e o bebes. Pois este é o mesmo, infusionado a modo grande, a modo industrial, en cubas de 1500 litros. A bebida está completamente libre de conservantes, colorantes, pesticidas e transxénicos. Tés ecolóxicos que non teñen nada de pesticidas, nada de herbicidas, porque na produción destas plantas non se usa ningún destos produtos tóxicos e químicos, non? O refresco preséntase en 3 variedades diferentes. Temos té negro con mix de flores e agave, té verde, jengibre, limón e agave, e infusión de froitas exóticas con limón e agave. O agave é un endulzante natural da familia da aloe vera. Son todos ecolóxicos os tres e teñen menos de 0,05 gramos de azúcares por cada 100 mililitros. A idea de embotellalo xurdiu tras as feiras na que a empresa presentaba as súas infusións. A xente comezou a demandalo e lanzáronse a poñer en marcha esta iniciativa. E vimos que moita xente, cando probaba en frío, pois quedábase sorprendido. E dicía, boa, pois isto está moi rico. É unha pena que vayamos aos bares ou aos restaurantes e que non poidamos tomar este tipo de produtos. E démonos conta que había unha necesidade, a xente estaba buscando un produto natural, un produto saludable, que non tivese moitísimo azúcar. Na nosa contorna, o refresco está á venda na Taberna Traíña de Cambados, na Taberna do Náutico en Sanxenxo e en Meis no Hotel Nova Vila. Dende Paparroibo están a traballar para que poida estar á venda en bares, hotéis, restaurantes e supermercados ecolóxicos.